Olería de Gondibós e Viño da Mandi son dúas señas de identidade no Concello de Sober nas Terras de Lemos. E o feito de dedicarse á olería é algo que se fixo no teu pueblo, polo consiguiente tes esa responsabilidade de seguir con el. Entón, todo isto forma parte do noso patrimonio. E o patrimonio é algo que se debe conservar e potenciar. Non? Neste caso, fai agora como 18 anos que me adico de maneira profesional a este oficio. A olería de Gondibós é unha das olerías máis ancestrais que hai na Península Ibérica por os seus sistemas de traballo. Estamos a falar de pezas incluso de formas pré-romanas. É unha cerámica con moitas influencias castrexas. E a partir de aí as formas evolucionaron moi pouco. A invasión do plástico, do vidro, de novos materiales, pois fai que esta olería pois, chegase incluso a desaparecer. Nos anos 80 se recupera, vaise sumando un alfareiro, dous, tres, hasta cinco, personas xa maiores, e só foron os encargados de retomar o tema e de darlle pois, outra vez este recorrido. Non? Mantemos viva a olería nun edificio do ano 1765, con as salas museo, onde a xente pode participar e ver no que sería o proceso, e dá lugar a que dúas personas aquí do pueblo, de xeito autónomo, poda vivir desto coas súas correspondientes familias. Creo que é un éxito para estes tempos, non? Foi unha aposta polo rural. Digamos que, como a calquer rapaz do medio rural, sempre o digo, non? Tes as maletas xa non feitas, sino xa cerradas para marchar, pero digamos que se intentou un pouquiño, non a desesperada, pero sí creendo no que se facía. Neste caso, a olería sempre tiña unha utilidade. Nesta comarca somos unha zona de viño, entón automáticamente aparecen xa pezas de bodega. O exemplo sería esta peza que teño aquí, un xarro co diseño da súa barriga, os seus bigotes, as súas orellas, e un decantador, oxigenador, é a antiga usanza. Esta peza ao cocerla queda compacta, pero se botamos o viño hai un problema, non? Que filtra. Para iso utilizamos esta capa natural que é unha impermeabilización a base de resina de pino. Consiste en queimar a peza xa cocida, darlle unha temperatura, polo consiguiente se afuma, e ao botarlle a resina, crea este caramelo líquido que unha vez que compacta, realmente fai unha capa impermeable que a misión é de que o viño tamén mantelo fresco sin perder nada. Xarros, ambos recipientes grandes para almacenar o viño e escorrecubas son as tres pezas emblemáticas de Gondibós que elevarían a técnica do pez, frente a outras, como son as pezas de cociña ou de transporte, que sería de barro natural. En Gondibós nunca existiu vitrificado como pode, ou esmalte, como pode ser en Buño, Niño d'Águia ou Bonxe, que son as tres olerías que nos quedan en Galicia, xunto ca de Gondibós. Toda persona que este pola Ribeira Sacra interesada en ver algo singular, como é a olería de Gondibós, bueno, pois que teña esa imaxe, ese recordo de algo que forma parte do noso patrimonio. Nós somos os encargados de seguir con esta olería. Como digo eu, inventamos moi pouco, senón que damos continuidade ás técnicas que empregaron os nosos ancestros. A xente dispois creo que sale con unha visión distinta do que é a olería de Gondibós, os oficios tradicionais, e incluso valora o patrimonio que hai na Ribeira Sacra.